Primeira obra prometida e firmada no programa electoral que se vai levar a cabo. Sí, hai que decir que, bueno, dentro da nosa agrupación levábamos como primeira obra e como obra urxente o arranxo da pista armada. O proxecto levaba feito uns anos, que había encargado o Moncho, e sí que hai que decir que faltaba o importante, que era a financiación. Bueno, pois sí que conseguimos, neste caso, a Consellería de Medio Rural e a Diputación aportaran esa cantidad, co cual, bueno, pois hoxe eu creo que é un día para estar contentos. Como vai ser esa obra que vostede presume de conocer desde o primeiro centímetro hasta o último? Pois eso, falando de centímetros, vai ser unha obra de 1 kilómetro, cun ancho variable, pero medio de 12 metros, vai levar 8 centímetros de aglomerado, vai a levar 3 lomos de asno como medida disuasoria da velocidade, porque é unha recta e prestas a eso, tanto para vehículos de gran tonelaxe como para turismos. Vai levar 2 arcés pois considerables, porque o ancho é de 12 metros. Vamos a cambiar a fisonomía da pista esa, porque a verdade é que a pista da Armada está destrozada. O Concello non podía acometer el solo, non ten recursos para facer esa obra, pois se petou nas portas que ben dixo o alcalde, se conseguiron, e nós pagamos o que é o proxecto, a unha enxeñería de camiños e a dirección de obra. Cal é o seguinte que viña despois no programa que este a punto? Bueno, pois, é dicir, no programa veñen moitas cousas, tamén hai que dicir que houve 2 convocatorias electorales que fan que se retrase e moito o poder estar en contacto, neste caso, cos responsables, conselleiros e demais, co cual, bueno, pois dificulta moito 3-4 meses de paralización o feito da convocatoria das eleccións á Xunta de Galicia, co cual sí que hai unha obra que, bueno, Moncho tamén coñece, como non vai ser de outro xeito, que será licitada, pois, eu creo que nunha semana ou de días, non, Moncho? Que é a da calle 2 de Maio, a da Rúa 2 de Maio. Fálenos un pouco da Rúa 2 de Maio. Bueno, a Rúa 2 de Maio, pois acabamos de recibir o proxecto que fixo unha empresa externa ao Concello, que vai ser tamén a cargo do plan único, o antigo plan provincial, parte del, porque agora pois o importe que vai recibir o Concello pois é sustancialmente máis importante que o que se recibía hasta agora, van ser 250.000 euros. Hai empleados na marxen dereita, dende a río do Toural hasta a avenida do Río Limia. Se vai cambiar as beiras rúas, se vai meter o abastecemento, o saneamento se sale por Alexandre Bóveda, pero se vai a concepción de espacio de 2 beiras rúas a distinto nivel, con uns xardíns. Eso vai se adecuar todo á normativa vixente en cuanto a accesibilidade. Bueno, vai ser sorpresa, porque vai ser unha obra que vai condicionar, non, cambiar a fisonomía da 2 de Maio. Bueno, temos que decir tamén que habrá, lóxicamente, dentro do plan marco 2 actuacións, unha en Baronzás e outra na pista de Gudes, que tamén, bueno, pues, eu creo que se sacarán a adjudicación en breve. Tamén hai 3 novas pistas a través da Consellería de Medio Rural que creo que tamén van ser importantes. Unha é Rebordachá, 185.000 euros. Outro tanto no Urbe. Esas 3 pistas serán Rebordachá, Solbeira. Dentro do plan marco é unha en Baronzás e outra a de Gudes. Sí, a outra 101 a Gudes, aos accesos a Gudes, que está moi deteriorado por a pluviometría que estamos a sufrir durante estes 2 últimos invernos. A inversión é importante, logo despois se sumamos o plan Urbe, que tamén nos estamos ao 100% que vai ser unha realidade, vai tamén ser moi transformadora, porque é unha inversión
de 850.000 euros no Casco Vello, empezaremos na Rúa Lepanto no seu inicio, da Rosalía, chegaremos hasta a City Bar, incluída a Rúa San Roque e Plaza San Roque. Cambiaremos o espacio da Plaza San Roque, cambiaremos a fisonomía da Lepanto, Constitución e Galicia. Meteránse infraestructuras novas, se cambiará todo enlosado, a ver se de unha vez por todas somos capaces de facelo ben, que non pase o que está pasando. Vai ser unha transformación total do barrio de Abaixo. Unido a outras actuacións que temos pensado facer con recursos propios, tamén sobre a superficie das distintas rúas, San Mamés, Dr. Casto, Padrón, tal, que están moi castigadas por a dichosa choiva, e hai que actuar con elas porque son os vecinos que queren ter uns accesos a súas vivendas pois propios do siglo XXI, en eso estamos. O sea que desde o Concello de Xinzo, a Concellería de Obras e o urbanismo vaise a empregar moito diñeiro, se sumamos todas estas cantidades é un pico importante. Seguiremos traballando en alcantarillados, é dicir, bueno, seguimos traballando pasiño a pasiño, e eu creo que Como vai a Avenida de Ourense? a Avenida Ourense remitiuse a documentación que nos solicitaron no seu día por cuotas, por o tema do alcantarillado de rotonda a rotonda, devolveuse a documentación, susanábase unha serie de deficiencias que tiña nese caso o proxecto, e agora, pois, creo que incluso o plazo de execución muda un ano máis, hasta o 26, eu creo que estamos pendientes desa adxudicación, non? Pero non hai ningunha dúbida de que iso vai adiante. Sí, dende os seus coñecementos que chegan ao Concello. Matizar un pouco o que dixo o alcalde, para que se entenda, a ver se xa lle queda claro aos nosos veciños. Vamos a ver, como ben saben toda a corporación, aquí houve o Ayuntamento, o Ministerio, pediunos unha serie de subsanacións, unhas son técnicas e outras son administrativas correspondían ao Concello, se tomaron en pleno. As técnicas, a empresa que fixo o proxecto, pois fixo bastante deficiente. As asociacións técnicas levaron máis tempo, pero xa están todas no Ministerio, a cal están estudiando, e na última reunión que tuvemos con membros do Ministerio, pois nos dixeron que a mediados de abril ou así debíamos saber algo. Estamos esperando, porque creemos que nos están pois contando a verdade do asunto, non nos movemos, nin temos nada, pendiente de que chegue esa fecha. Dependendo do que nos digan esa fecha, pero como ben dixo Amador, agora os fondos xa non son Next Generation, vai se financiar por outra serie de fondos. Nós estábamos preocupados porque con eses fondos a última certificación tiña que ser en decembro do 25, e se non se adxudicaba e empezaban as obras en maio, junio deste ano, pois non chegábamos. Parece ser que a financiación vai vir de outros fondos e se ampliou o plazo hasta decembro de 2026, co cal estamos máis tranquilos pero vixiantes.